313 obras están recollidas neste catálogo. Esta obra documental recolle todas as creacións que o pintor Carlos Maside realizou durante a súa estadía en Combarro, unha auténtica reliquia dispoñible dende hoxe no Museo de Pontevedra. A obra está organizada por as paisaxes de Combarro, as vistas xerais, os lugares e os espacios concretos de Combarro, as casas, as encrucilladas, as rúas, as fontes, seguindo a orden real, o recorrido físico-literal polos lugares e rúas de Combarro. Con este catálogo na man eu podo ir recorrendo Combarro del este cara ao oeste, claramente identificando cada un dos lugares, cada un dos espacios. Unha obra con un claro carácter didáctico que pretende achegar o traballo do pintor e a historia da vila mariñeira. Unha obra magníficamente editada que supón a primeira oportunidade de ter un volume tan grande de obra sintetizada e que con total seguridade se converterá para o futuro nun referente inexcusable para o estudio da obra de Carlos Maside. O deputado de Cultura mostrouse moi orgulloso de que o catálogo estea dispoñible ao mesmo tempo que a exposición de Carlos Maside no museo. Eu creo que é un traballo que a nova dirección do museo é un reto que ten que asumir e que eu creo que van dar resolto a cuestión de que os catálogos estean sempre sacando a exposición estea comezada. O acto de presentación do catálogo serviu tamén para recordar a figura do pintor. En 1952, Carlos Maside era un represaliado político. En 1952 era un home enfermo, padecía unha enfermedade crónica, a diabetes. Era un home vulnerable, pero non era un home débil, porque tiña uns principios inquebrantables. Carlos Maside representou a perfección as xentes de Combarro durante o ano 1952. Por iso este catálogo permite comprender tamén ao artista e a súa traxectoria vital e artística.